No, tranquilo, tranquilo. Porque non era bonito na cidade fermosa. E agora están afastados nunha zona industrial en Marqués de Valterra, onde unha furgoneta lévalles o café e o toman a chuvia, ao vento e ao sol. Por iso, hoxe berramos que é necesario un centro de inclusión social xa. Señor alcalde, menos humanización e máis humanidade. A pobreza non se esconde, combátese con justicia.